Boas, me atopo a punto de comenzar esta ruta que nos leva, que nunca fun aínda hasta agora, que nos leva pois a lagoa que está aquí enriba do Santuario da Peneda, na Serra da Peneda, en Portugal. A verdade que vamos a comenzar por esta subida aquí detrás do santuario que empeza a ruta. A ver, vamos un poquinho mal de tempo. Bueno, vou, porque vou só. Porque xa son as 4:30 pasadas, non contaba con vir hoxe aquí, pero bueno, por circunstancias acabei aquí. E bon, vamos a intentar, bueno, chegar arriba. Vamos a intentarlo, vamos a chegar. Aquí non hai neve, está despexado, pero si sí, este fin de semana ca nova entrada desta de especie de temporal de neve ártico nas terras galaicas e portuguesas, pois si sí que hai neve, é dicir, aquí non, pero arriba si sí que hai neve. E bueno, xa arredor aquí se ve neve. E bon, a ver como está a cousa arriba e a ver como é ese lago, bueno, esa presa, vai ben que bueno, teño moita gana de ver porque nunca estuve ali arriba. Entón, bueno, pois pues vamos a empezar ca rutiña por aquí arriba. A ver Bueno, cómo pues vais llegamos saindo a un esto. punto, no sé de qué altura estamos, pero donde están las vías de escalada, nada más y nada menos que, bueno, vemos que tengo una variedad de cantidad de vías increíbles, ¿no? Y ven siendo pues este gran, a ver si se mira aquí, ahí, ya vemos, este gran escalón no, esta gran pendiente de piedra rochosa directamente sobre vacío, es decir, que un lugar espectacular. Nunca, es la primera vez que estoy aquí, claro, nunca había hecho escalada aquí, pero isto é fermoso, isto promete porque ten que haber unhas vistas de arriba de todo, plan, é dicir, chan como a pedra, pois increíble. E agora, bon, nos vamos a seguir por cara a lagoa da cima, por este camiño, se empeza a aparecer neve en algúns recovecos, e bon, con esta fermosa panorámica, tal vez quede para outro día vir a facer escalada aquí arriba. Pois vamos a continuar ca ruta porque van ser xa as 5, as 4 no Portugal. Entonces hay que seguir subiendo. Creo que xa acho que me estou acercando á cima, o alto, por lo menos un alto estou. Bueno, aproveito para decir porque esta ruta, aínda que pareza doada, eu non trouxen material de alpinismo, trouxen máis ben de senderismo de montaña, es decir, de trekking, como se suele llamar ahora. Pero ver o camino que todo empedrado, en algún lado es por dificultoso. Si hay neve aquí, hay xeo. Esto es una auténtica rampa mortal por ahí abajo. Es decir, con que patines aquí porque haya xeo, no paras hasta o mosteiro abajo de todo. Por lo que hay que tener ojo a veces con estas rutas que parecen más sinxelas, más baixas, pero hasta que llegas a ella no sabes realmente lo que te vas a topar. Bueno, esperemos que. Estamos chegando arriba, vamos ben de tempo ahora mismo, que non vai ser moita temperatura, que por aquí cando baixemos xa máis tarde, bueno, que este como ahora, máis ou menos seco, non? Eu tamén irei con moito olliño. E bon, vamos a seguir con estes escalóns por aí arriba, a ver como vai surxindo o día, que hasta ahora pois non me arrepinto de nada de haber vindo aquí a última Esto hora. é o que dá medo. Que a auga circule pola pedra nas baixadas, porque isto, cando baixa a temperatura se forme xeo, que xa estamos a 3 graus, isto é unha auténtica pista de patinaxe, polo que aquí, con un tempo máis invernal, máis frío, con ameaza de xeo, cando mínimo por seguridade uns crampóns e un piolet. É dicir, inda que agora, porque estamos nunha hora forte do día, que agora non hai xeo, pero isto cando baixa en temperatura pola mañá cedo, isto na pedra tal como está en estas caídas, pode ser unha auténtica pista de patinaxe. E aquí non hai moito marxe a fallar nunha caída, Bueno, como estou podemos casi ver. chegando á cima e menudo cambio de tempo. Xa tuven que poñerme de roupa a tope porque aquí xa fai vento, aí está nevando ahora mismo. Mirado que se ve en riba, vento a cara norte. Pero o cambio que fai aquí no tal, no ceo, a nevada que vende a cara norte, que é hacia onde vamos nós. Vamos hacia cara norte, vamos por este camiño cara norte. Creo que xa estamos cerca da cima, isto se complica, pero é normal, nas cimas sempre se complica. Hai ventos, baixa temperatura, e bon, estamos avanzando tamén a cara norte, que soe ser pois, a peor da montana. Pero bueno, con tranquilidade, queremos ver esa lagoa, así que con moita tranquilidade, con os ollos ben abertos, decir, sobre todo, as pernas quentes, a mente fría, está empezando a nevar bastante guai. vamos alá, continuamos. Chegamos, bueno, cheguei, como quen di. A parte alta, a lagoa ou a presa da Peneda, que está arriba do santuario,
está detrás mía. Ahora sí que o tempo xa é a Peneda en estado puro invernal, que merece a pena moito, porque como ves a panorámica detrás, que se ve un pico detrás que non recordo o nome nin altura, que está xusto detrás, pero hacia ali, esto é totalmente fermoso e merece a pena vir. Cada detrás mía tamén estaría o pico da Peneda, que se ve alá os montes nevados, pero claro que a cámara do móvil non se apreza moi ben. Bon, estando aquí, aquí sí que un pouco perigoso, hai que andar con moito olliño. Vou sacar unhas fotos sin facer o indio, claro está, porque aquí sí que hai xeo, é dicir, se pode andar, non, con precaución, pero sí que xa hai que ir ter bastante moderación. Xa comezaremos pois a baixada, de acordo, que a baixada ten que ser con moito máis cuidado que a subida. Para subir forza física, pero baixar cabeciña. O corpo está máis cansado, te confías, tes o peso teu corporal en contra. Unha caída subindo podela controlar, baixando como patines estás jodido. Entón vou sacar un par de fotos e vamos ir baixando. Vos quero enseñar algo máis que atopei subindo, pero xa na baixada é máis tranquilo. Pois vamos alá. Que vos decía, pois dar baixadas, que, bon, como podedes ver, esta está con parte escalóns, parte pedra, moi mollada, resbala algo, hai que ir con cuidado, pero que se poden facer pois bastante perigosas, non? Por aquí hai que ir con moita cabeza, pero como decía, unha caída aquí, bueno, é máis indo só, claro, que te golpees a cabeza ou demais, pois igual xa nin o contas, como que en día. Así que na montana, inda que non esteas nun 8000, inda que non esteas no Himalaya, cando hai neve e sitios pasos perigosos, da igual que sea 500 metros, sempre moi tolliño. Nunca sabes o que te podes topar e como podes reaccionar. Eso é o que os quería enseñar antes. Ui, teña boca seca e tanto andar e non falar. Pois esa ponte que estaba bonitísima, porque son dúas pedras pousadas sobre outra, sobre o regato, unha arquitectura totalmente popular, isto non teño un estilo, e me digo eu que tamén non sei cal será a cronoloxía. Vou logo facer o vídeo cando pase por Ribadela, porque impresiona, non ten bordes, está alta, bastante alta, estreita, e tengo súa impresión pasar por riba, xa veredes. Pois nos imos acercando a ponte, aquí este pasa, verdad que está moi cheo de agua, ainda é complicadillo, parecía máis fácil do que era esta zona de aquí a la baixala, xa pesada, é miña, da subida. Bueno, vamos chegando a ponte. Daqui xa empeza, aquí a parte da montana onde xa empeza a mudar o que é a zona da máis alta da montana, da media, xa empeza a marchar neves. Esa, o val que fai este riacholo da Peneda, o regato este, pois xa é a cara sur, entón pois tamén o clima faise máis cálido. E aquí está a ponte, vamos pasar por arriba. E aí está. Aí está a pontiña, que me encantou a verdade. Pois aí dor da zona xa máis complicada, con este fermoso paisaxe da aldea da Peneda. Aquí contra este lado pois temos o que é o mosteiro, aquí, metido aquí. Queda baixada, bueno, xa máis menos complicada, que con cuidado pois se fai perfectamente. Entón vamos a deixar aquí esta subida invernal a Peneda. Agora baixarei tranquilamente por aí, sacarei un par de fotiños máis. E bon, con esta pois fermosísima paisaxe que se ve aquí, ca Peneda en riba, detrás estarían os montes de Castro Leboreiro, pois deixamos este vídeo. Bon, esperemos que vos poda ensinar así máis aventuriñas, e que bon, tamén algún día pois non fai falta vir só ni con estas condicións de tempo, pero se que vos animedes a vir estes lugares por Facebook ou o que sea, a mí me podes preguntar se queredes, como se chega ali, que tal, que podemos ver, sin problema ningún, vos responderé encantado, porque así o mundo da montaña, o mundo fora da urbe, da cidade, que bon, que nos come, nos atravia, nos estresa, e isto pois é soltar e volver a reencontrarnos ca natureza, non? O ser humano volver á orixe, como que en día, a soltarnos enerxía e mesturala pois con esta fermosa terra que temos, que bon, que quedan estes reductos, non? Pero que merece a pena, merece moita pena, e sobre todo, pois, hasta mentalmente vir estes lugares. Nada máis, pois me despido e ata o próximo vídeo. Saudiños, que pasedelo ben. E con esto que é unha guía, ai, que se me escapou a guía. Bueno, non pasa nada. Pois saudiños e nos vemos.